Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, aquí comeza unha semana máis o Xornal Escolar. Hoxe trasladámonos ata o Colexio Sagrado Corazón de Celanova, onde a Deputación puxo en marcha unha campaña provincial para previr os máis novos sobre a violencia de xénero. A Deputación de Ourense, a través da Área de Igualdade, presentou hoxe a campaña institucional do 25N, cunha acción dirixida ao alumnado de secundaria centrada na prevención da violencia machista nas redes sociais. Creo sinceramente que así é e temos todos a obriga de facelo viral porque é realmente un exemplo, un claro exemplo do que non se debe facer e de que como se debe actuar. Cifra, 38 mulleres mortas no que vai de ano e ainda non acabou o ano por desgraza e seguro que non acabaron estes feitos. Pero fronte a eso hai unha violencia cambiante, unha violencia que o mellor diminúe en agresións físicas, igual non hai tantas como hai anos porque a sociedade cambiou e por sorte as mulleres non tolerades, como non pode ser de outro xeito, conductas que hai anos se podían tolerar. Pero hoxe, por desgracia, hai situacións que non había hai anos e hai mecanismos de control, de amenaza e de violencia que vos expuxestes aí nese vídeo. A actividade tivo lugar no Colexio Sagrado Corazón de Celanova, onde foi proxectado o vídeo creado especificamente para esta edición, baixo o título O machismo, a story que non se debería viralizar. Esperamos que dende a nosa escola sigamos cultivando a semente do respeto e da igualdade, para que ninguén teña que vivir con medo e para que a violencia machista sexa algún día só un recordo do pasado. Hoxe, 25 de novembro, lembramos que a violencia machista non sempre deixa marcas na pel. Tamén se esconde en ciúmes, en palabras que danan, en límites que se cruzan, en chantaxes emocionais, en silencios que pesan ou en decisións que xa non podes tomar sen medo. É unha violencia que non se ve, pero doe, que non berra, pero controla, que non golpea, pero fere. Porque a violencia non necesita deixar marcas para ser violencia. Por iso, hoxe alzamos a voz, para nomear o invisible e para lembrar que o respeto empeza onde acaba o medo. A Área de Igualdade continuará nas próximas semanas coa difusión da campaña nos centros educativos da provincia, así como nas canles dixitais da Deputación, para promover unha mensaxe colectiva. A violencia machista tamén está nas redes, non a viralices. Somos moi conscientes de que a mellor ferramenta contra a violencia de xénero é a formación en igualdade de vós, das novas xeracións que conformaredes a sociedade do futuro. Neste vídeo, neste fermoso traballo, fostes quen de deixar moi claro as diferentes alertas amarelas e vermellas que con tanta frecuencia se viralizan nas redes e que, sin dúbida, servirá de guía para evitar comportamentos tóxicos de control, acoso, en definitiva, de violencia machista. E aquí vos deixamos o vídeo que saliu como resultado desta iniciativa. Hoxe, 25 de novembro, é o Día contra a Violencia Machista. Pero, e se esa violencia non deixa sempre negróns? E se empeza cun comentario, unha mensaxe ou un control disfrazado de amor? Por que subiches esa historia? Quen é ese que che comenta corazóns? Pois borra, e deixa de seguir tíos que non coñezo. Que che puxo?
Mira, mira. Que mirades? Nada. Se non ter nada a ocultar, déxame ver o móvil. Por que és tan celoso? Non podes confiar un pouco en mí? Os celos son porque te quero. Entón, esi son eu e non penso cambiar. Celos non son amor, son inseguridade. Amar non é viciar nin desconfiar. Viches o vídeo? Din que se teu mozo non te cela e que non te quere. É que horror, é que ten máis de 100.000 likes. E mira os comentarios. Iso é amor de verdade, o gallá me celaran así. A xente está tola, pero literal. Nas redes sociais, nos comentarios, tamén se normaliza a violencia machista e moitas veces, sen darnos conta, compartímola. Alguén quere explicar como se mostra a violencia machista en redes? Ás veces vexo que insultan as rapazas por como se visten ou dinlle cousas como "estalo buscando". O peor é que moitos o ven e non fan nada. E no Concello de Barbadás, os escolares tamén foron os protagonistas dos actos conmemorativos do 25N. O Concello de Barbadás conmemora o 25N, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, co lema "Contra o negacionismo, compromiso e acción". As actividades programadas, que inclúen teatro ou obradoiros, van dirixidas a visibilizar e denunciar as moitas violencias que sofren as mulleres hoxe en día, así como a concienciar a poboación de todas as idades. Nos tempos que corren, desde logo que hai que empezar a sensibilizar os cativos e cativas precisamente desta problemática. Hai tendencias, vou chamar tendencias simplemente, que están presentes tamén no día a día e que negan o maltrato ás mulleres, a violencia de xénero e, polo tanto, a sensibilización é algo esencial. A participación de todos e todas é fundamental. Que teñan coñecemento desta problemática desde o primeiro día, desde a educación infantil e máis alá, é sumamente importante. E precisamente elas e eles, os máis mozos, foron os protagonistas do acto central. Hoxe, 25 de novembro, Día Internacional da Non Violencia contra a Muller, un día para lembrar que a violencia non sempre se ve, non sempre se deixa marcas na pel, pero sí no corazón. Vivimos conectados, falamos, xogamos, estudamos e compartimos dende unha pantalla. Internet pode ser un lugar para aprender, para crear, para coñecer xente nova, pero tamén pode converterse nun sitio onde nace a violencia. Porque o ciberacoso comeza. Moitas veces se que ninguén o note. Un comentario cruel, unha foto compartida sen permiso, unha mensaxe que se burla, que humilla, que doe, e todo se esconde detrás dun móvil. E parece algo pequeno, verdade? Unha frase, un emoji, unha risa, pero para quen o sofre non é pequeno, é enorme. Un peso que se leva por dentro e que doe en silencio. Hai quen pensa que é unha broma, que non pasa nada, pero sí pasa. As palabras importan e as pantallas non protexen da dor. Cando alguén é víctima de ciberacoso, non pode escapar ao chegar a casa. O medo viaxa no peto, a angustia vibra cada vez que chega unha notificación, e a soidade faise máis grande cando sente que ninguén se decata. Por iso hoxe estamos aquí, para dicir que se nos decatamos que o ciberacoso non é un xogo, é violencia e non podemos quedar calados.
Porque calar tamén fai dano. Rir unha humillación tamén fai dano. Compartila, aínda que sexa por curiosidade, tamén fai dano. Pero podemos elegir o contrario. Podemos pensar antes de escribir, preguntarnos, isto axuda ou fai dano? Gustaríame que me dixeran a min. Podemos negarnos a compartir contidos que humillan. Podemos avisar, denunciar, pedir axuda e tamén apoiar a quen está a sufrir. Outro dos colexios que quixo sumar a súa voz contra a violencia de xénero foi o Virxe da Pena da Sela do Irixo. Alí prepararon un videoclip para concienciar os máis novos sobre este problema. Hoxe estamos aquí para presentar o noso videoclip contra a violencia de xénero. Antes de velo é importante falar deste tema, mesmo cando somos novas e novos. Que é a violencia de xénero? A violencia de xénero é cando unha muller sufre pola súa parella. Pode ser físico, pero tamén poden ser con insultos e prohibicións. A violencia de xénero comeza de forma suave, con pequenas cousas que parecen normais, pero non o son. O amor non proíbe. É importante saber que o amor non é ter control sobre a outra persoa. O amor non é revisar o mundo, decidir quen pode ser o teu amigo ou controlar como te vistes. O amor non é tener medo a que outra persona te fale. O amor é libertar, cariño e confianza. Nós vexamos este videoclip para decir algo claro que non queremos máis violencia de xénero. E tamén todas e todos cantemos por las que xa non teñen voz. Escollimos a canción que é a que canta de Tanxugueiras e a filla de Cassandra porque nos fai pensar en romper o silencio. A canción pregúntanos quen é a que canta. Hoxe os contamos nenas e nenas do cole de Lixo. Palmas, xocos de palmas, olladas cruzadas, métranos voces de espiñas enanas. Sempre dormimos coa luz apagada pra coñecernos os monstruos e as fadas. Levo gravados no peito os focos da boa que hoxe me salvan. Que facedes aquí? Hai que gravar un videoclip. Os están esperando fora. A ver, A ver, que facedes aquí? É hora de gravar un videoclip. Para a nena que sempre cantaba, estamos hoxe. Soñé no seu cuarto imaginaba. Estamos hoxe en si mesma, alguén escoitaba. Estamos hoxe, estamos hoxe. Quen era onte, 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 quen é a que canta por mi hoxe non sei. Quen era onte, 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 quen é a que canta neste xogo de palmas. Xocos de palmas, olladas cruzadas, métranos voces de espiñas enanas. Sempre
apagada, para coñecernos os monstruos e as fadas. Levo gravados no peito os polvos da boa que hoxe me salvan. Desintos aluminios que me daba a miña nai cando choraba. Iso con paso pesado para marcar camiño que lle faga falta. Xogos de nenas son os que me sanan. Yo, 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 yo. Dime quién era onde, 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 quién era que canta por mi noche lonxe. Hola, soy Teo y soy cariñoso. Hola, soy Estrella y soy valiosa. Hola, soy Mega y soy intrépida. Hola, soy Pepe y soy valerosa. Hola, soy Aidan y soy aventurero. Hola, soy Inés y soy poderosa. Hola, soy Lois y soy fuerte. Hola, soy Ushia y soy independiente. Hola, soy Adán y soy inteligente. Hola, soy Ayman y soy valiente. Hola, soy Mai y soy libre. E seguimos conmemorando datas importantes como é o Día dos Dereitos do Neno. Así foi como o conmemoraron en Salesianos con este vídeo que nos envían. E seguimos conmemorando datas, neste caso a patroa dos músicos, Santa Icía. O seu día é moi importante para todo o colectivo artístico e así foi como o celebraron en Salesianos.
una pequeña y acogedora ciudad llamada Ourense, a orillas del río Miño, hay un colegio muy especial, donde las sonrisas suenan tan fuerte como las campanas, el Colegio Salesianos. Allí, cada mañana, los niños y niñas llegan con sus mochilas cargadas de libros y ganas de aprender y pasarlo bien. Pero aquella mañana no era una mañana cualquiera. Al llegar al colegio, justo cuando pasaban por el patio, todos se quedaron quietos. No se oyó el murmullo de siempre, ni las risas de los alumnos al entrar, ni el ruido del traqueteo de las ruedas de las mochilas. No, lo que se escuchaba era ¡música! Una melodía suave, como la de flauta o violín, flotaba en el aire. Parecía venir de todas partes y de ninguna. Algunos niños miraban a los árboles, otros al cielo, otros incluso se agachaban, pensando que alguien escondido estaba tocando desde el huerto del cole o los jardines. ¿Qué está pasando?, preguntó Lara, de quinto de primaria. ¿Quién ha puesto esa música tan bonita? Este voces, qué raro, dijo Hugo, de sexto. Justo en ese momento, alguien encontró algo. María, de cuarto, tropezó con una hoja de papel en el banco del patio. Bosco soñaba con patios llenos de música, alegría y amistad. Hoy buscad las notas escondidas. Una sorpresa os espera. Firmado, una amiga invisible con mucho ritmo. ¿Una amiga invisible con ritmo?, repitió Martín, de tercero. ¿Seguro que es Santa Cecilia? ¡Santa Cecilia! Los ojos de todos brillaron. ¡Claro! ¡Era el día de la música! Y como muchos sabían gracias a la clase de religión y música, Santa Cecilia es la patrona de la música. ¿Quién fue Santa Cecilia? Santa Cecilia vivió hace muchísimos años en Roma. Le gustaba mucho cantar y tocar instrumentos, y lo hacía con el corazón lleno de amor a Dios. Se dice que incluso en los momentos difíciles de su vida, ella no dejaba de cantar. Por eso, con el tiempo, se convirtió en la patrona de todos los músicos y músicas del mundo. Pero también de todos los que aman la música, aunque no toquen instrumentos ni canten afinado, porque la música no solo se escucha, también se siente. Con la emoción a flor de piel, algunos profesores animaron a los niños a buscar las notas escondidas por el colegio. Y así comenzó la gran búsqueda musical. Cada clase recibió una pequeña pista. En la biblioteca había un altavoz con música clásica muy bonita. En la capilla sonaba música suave de piano, muy chuli. En el gimnasio, una base de rap hacía que todos empezaran a moverse sin darse cuenta. Y en el aula de música esperaba una canción salesiana para cantar en grupo. Cada vez que encontraban una pista, aprendían una frase. La música es alegría. La música nos une. La música es un regalo de Dios.
Don Bosco decía, un colegio sin música es como un cuerpo sin alma. Finalmente, el grupo llegó al patio otra vez. Pero ahora había sillas en semicírculo, instrumentos preparados y profesores con cara de sorpresa y complicidad. Bienvenidos al cuento sorpresa del Día de la Música, anunció la profe de música con una sonrisa de oreja a oreja. Hubo canciones tocadas por los más mayores, palmas y juegos rítmicos con los peques. Y al final, un mensaje apareció en la pantalla. Don Bosco soñó con un patio donde todos fueran felices. Hoy lo habéis hecho realidad con vuestra música y alegría. ¡Feliz Día de la Música! Antes de volver a clase, un profesor dijo: que la música que habéis escuchado hoy y la que lleváis dentro os acompañe siempre. Que no se os olvide que, con una canción, una sonrisa y un poquito de ritmo, todo es más fácil. Y desde entonces, cada vez que alguien pasa por el patio en silencio, en su interior todavía es capaz de escuchar la suave melodía flotando en el aire, aquella que desde entonces han ido en sus corazones. Porque donde suena la música, nace la alegría. Y cuando ambas se encuentran, brilla el espíritu salesiano. ¡Feliz Día de la Música y feliz Día de Santa Cecilia! Pois ata aquí chegamos no xornal escolar desta semana. Voltamos dentro de moi pouquiños días para despedirmonos xuntos deste primeiro trimestre do curso. Lembrade que podedes enviarnos os vídeos das actividades que fagades nos vosos colexios ao enderezo xornalescolar@telemiño.com. Aquí vos agardamos. Chao! Enredos patrocina este espacio.